7:51 minutos, sexan benvidos á mellor sección da televisión mundial que non é outra cos trucos de cociña deste home que están a ver nas súas pantallas, estrela da televisión, o meu querido José Luis do restaurante Cabanas de Lalín. Os meus brazos, José Luis. Dame ese abrazo, hombre. Hombre. As potencias saúdanse sempre. Que ben te vexo. Bon, home. Vexote ben. Vexote... Alegro-me que me vexas ben. Vexote contento e ata podo ver aí no fondo unhas ganas de traballar. Pode ser? Sempre, hombre. Pois imos aló. Ai, espera. A ver. Enfoca o que vai preparar agora José Luis, que eu teño que salir un momento. Vamos a valer... Non pasa nada, non pasa nada. Uns trebelliños para os cativos. Pero antes, José Luis, pero antes antes hai que ler a pregunta desta semana, porque se te parece ben, imos coa sección, que vai dentro da sección, que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, probando con José Luis, probando a qué? A ver se sabe o número de teléfono, no. 638-483-008. Xa o digo ahora, que despois de cada olvídome. Bueno, pregúntalle a José Luis, unha sección que fai a xente desde as casas, que faceder vos, mandando as vosas preguntas, as vosas dúbidas. Polo de agora gastronómicas, o teléfono que acaba de decir José Luis, que o sabe mallao. Por veces. Por José Luis. Imos coa pregunta desta semana que non la fai Rosalía dende Cambados. E dino Rosalía, José Luis. Xa non queda nada para o Samaín. Iso é certo, xa non queda nada, está aí ás portas. E quería algunha idea de lambetada terrorífica, ollo, dato terrorífica, para facerlle os pícaros, os meniños. Hombre, ademais son os que máis disfrutan esas feitas. Home, por suposto que sí. Que ademais entraron... Ahora fai pouco esta moda, non? Estamos recuperando, non? O Samaín, o Halloween sí que está máis de moda, pero sí que é certo que agora en Galicia pois cada vez celébrase máis o Samaín, o noso día de defuntos. De defuntos. Bueno, sempre... Que vas facer? Sempre se celebrou, pero non a nivel festivo. Efectivamente, de outro índole. Bueno, xeito. mira, vamos facer unha lampetada, como non, que aos nenos cativos sempre lle gustou moitas salchichas, e vamos a enchelas de queixo. Moi ben. Aí ven, aquí estamos. Pero acórdate que teñen que ser terroríficas. Hombre. Teñen que ser terroríficas. Moi ben, vamos con unha. E depois temos unha... masa follada. Unha masa follada. Non me salía. Atascouse aí, a masa follada. Atascouseme. Temos salchicha, queixo e masa follada. É sinxelo, 3 ingredientes, non? Moi fácil, mira. Eu non vexo aí ben o terrorífico. Esa verás pa vai collendo forma, vai vexo todo rico, pero terrorífico non sei. Eu tampouco, Rocío. Xa verás pa que... David, Rocío, agora que o decides, eu tampouco vexo terrorífico, pero imagino que José Luis non lo vai explicar en calquera momento. Pero isto é ter paciencia. Un pouquiño. Que José Luis vai ao seu, pero chega. Xa veredes. Confianza. Xa veredes, mira, facemos así, pop. Moi ben. Moi ben. Vamos rapidinho, senón depois non nos dá tempo. No, ti tranquilo tes tempo, Teño, sí. Tampouco toda a tarde. Vale. Pero estamos todos moi pendentes, a xente nas casas, David, Rocío, máis eu, de onde está o terrorífico. A verás, mira. E agora, mira, donde fixemos os cortes, apretamos así un pouquiño. Moi ben. Xa verás, mira, agora facemos así. Sí. Moi ben. Vale? Moi ben. E agora que? E agora aquí vamos a poñer... Tes un minuto, Vamos, que nos vamos. Non te quero... No, hombre, no. Non te quero apurar, pero... Tes tempo. É que estar moi... Os apuros que lle metes a José Luis que son terroríficos, Adrián. Moi ben, mira, aí estamos. É certo, Rocío. Eso sí que é terrorífico. A presa que lle mete este home. Cada vez que hablamos te asustas, de verdade. Que cousa. Bueno... Poñemos salsa de tomate. Ou ketchup, non? Ou un pouco de ketchup. E poñemos aí. Eu creo que xa estou vendo o terrorífico. Vai collendo forma. Perdón que vos dé a espalda. A verdade é que sí, David, mira por aquí. Acento. Aí. 80 grados. 20 minutos, isto sí. Isto vou manchar a mão aquí do colega. Mancha. Poñemos un pouquiño de ovo. Por riba. Por aí. A amendo aquí con un pouquiño de tomate. E aquí temos uns dedos, mira. Uns dedos de monstro. Uns dedos de Halloween. De Halloween. Como mínimo
O dedo dun vampiro. Ese dedo pillou na porta, Está mallada. Ese dedo pillou na porta, Aí o temos. O que non sei se será terrorífico é o sabor. Vou no probar e despois xa Hombre. conto. Na seguinte conexión. Ollo, cuidado, que teño trebello. Non vos esquezades, que nun momentiño estamos de volta. Claro, ten que saber ben. Salchicha, queixo, masa follada, ten que saber ben. Hombre. E ketchup. Ata amendua. Me encanta ver José Luis cabreado, en plan, pero como vais a ver? Como non vais a ver ben? Si nada eso? falla aí, De como verdad. non vais a ver ben? Pero vamos a ver. 7:57 da tarde. Bueno, ben sabedes que cando as empresas buscan traballadores, teñeno complicado en moitos momentos, teñeno complicado a veces, e un dos principais problemas é precisamente a vivenda deses traballadores. Claro, e por iso, cada vez é máis común que as empresas, cando queren buscar algún traballador, non só falen das condicións económicas que ofrecen, senón tamén que xa inclúen no propio contrato unha casa de alugueiro, para que a xente poida estar ali e non teña que pagar. E vemos varios exemplos, por exemplo, na hostalería na Mariña de Lugo, Rocío. Dende logo que sí. Mira, exemplo é Fede. Fede estaba traballando de camareiro en Málaga e viu unha oferta de traballo en Foz. E resultou irresistible. Por qué? Porque esa oferta de traballo incluía o aloxamento. E iso non se soe ver moito. El agora está encantado, está traballando ali en Foz e por riba ten a vivenda que comparte con outros compañeiros. Entón tamén lle quixemos preguntar ao xefe de Fede. E que di o xefe? Bueno, pois di, normal, tal e como están as cousas, tal e como está a vida, tal e como está o prezo da vivenda, é normal que eu poña un anuncio e non me veña ninguén a traballar, sobre todo se é de lonxe. Entón, se poño aloxamento, a cousa sale mellor para todos. Hola, Fede. Bos días. Buenos días. Disposto xa para traballar, co teu atuendo é importante porque estás moi preto do local en que traballas. Bueno, non? sí, aquí a la vuelta. Un local no que che ofrecen aloxamento, ademais do propio traballo. Exactamente, sí. Vamos independientemente. camiñando ata ali, pareceche que está moi preto, fíxense. Fede, pero que un minuto de reloxo da porta da túa la casa verdad en que que sí. estás o teu chollo, para ti é unha logística boísima. Mejor imposible, la verdad que sí. Para mí la propuesta fue inmejorable. Yo me vine desde Málaga con alojamiento, la comida, trabajo. No podía pedir más, estoy agradecido. La idea era trabajar únicamente por el verano, pero bueno, creo que por méritos propios me dijeron para quedarme. É o teu xefe, non? Hola, Carlos. Propietario deste grupo hostaleiro que dá, entre outros, traballo a Fede. Vos creo que unha clave que tendes clara é que tendes que dar facilidades ao personal. Esa é unha das claves. Sí, sí, es una de las claves. Lo que hace falta son facilidades. Este chaval no puede venirse a trabajar aquí, a Foz, y pagarse la manutención, porque en verano los alquileres se disparan. Entonces nosotros le damos lo que es el plan incompleto. La temporada alta damos lo que es el salario que se pacta, más después la vivienda, la comida, la limpieza, las toallas, absolutamente todo. Hola, Ángeles, boas tardes. Vostede é axente inmobiliario, cada vez é máis frecuente, non? Que empresarios decidan buscar aloxamento tamén para traballadoras e traballadores. Exacto, nosotros empresas de madera, de fontanería, de hostelería, bueno, hay de varios tipos de necesitan trabajadores a veces de forma temporal, cando hai unha obra por un tempo específico. E aparte compensa a todo o mundo, tanto os propietarios das viviendas como os empresarios como os traballadores. Entonces é unha moda que ahora chega para quedarse. Desas 150, aproximadamente 200 persoas que tes e que precisasen esa vivenda, cantos foron aproximadamente? Este año fueron muy poquitos porque no teníamos sitio para poder alojarlos. Solamente en Foz nos faltaban entre 10 y 11 personas a mayores de las que teníamos para poder atender a la gente y no tener que echar a la gente sin comer, porque hemos tenido que echar a muchísima gente sin poder atenderla. Pueblos pequeños como la Foz, Ribadeo, etcétera, etcétera, pues tienes que traer la gente de fuera porque somos los que somos. No hay... Y aparte, es muy difícil que te puedas traer a alguien de fuera y que se tenga que buscar en las castañas, porque es imposible. Sin ellos no tenemos futuro, que es lo que la gente tiene que entender. Eu que non entendo tampouco é como se nos acumula tanto o chollo, oiches. Temos dúas contas atrás Pásanos aí a vida por activadas. enriba. Dende logo que sí. A semana que ven é o Samaín. Pero aquí quedan xa tan só 62 días pro Nadal.
Así que imos ir pensando antes no Samaín, digo eu, non? Que o temos aí e temos que poñernos ao lío. Así que antes de enfundarnos ese traxe de Papá Noel, imos ir sacando os cornos po disfraz de demo, a vasoira po disfraz de bruxa e outras cousas que hai por aí moi modernas. Non é o que se leva, Rocío? Non se levan xa. Non, eso de demo, de Son os bruxa. clásicos. Sí, home, os clásicos sempre funcionan, pero xa non se levan. Nada. Mirad, temos unha sorte aquí en Galicia, porque temos unha das tendas de disfraces que máis venden toda Europa. Atención, estamos a tempo. Ainda podemos facer algo daqui a Samaín. Teñen máis de 2000 envíos ao día para toda Europa. E ao longo destes 7 días poden chegar aos 4000 disfraces vendidos en todo o continente. Así que, opcións hai, E como che dicía, bruxa, sí, é verdade. Home. Todo tipo de cousas. Pero o que está arrasando son uns videoxogos que eu non entendo e isto que escoitades. Isto que escoitades. Os videoxogos que non entendo. Eu non entendo nada deso. Aí hai un nome que non quero nin dicir. Hai un nome que non quero nin dicir e vais a apagar esa tele. Tamén teño que avisar. Hai outra cousa que é un grupo de K-pop, de pop coreano que non existe, que só está nunha plataforma para ver. E é un grupo de rapazas que están arrasando. E non sei por qué tamén está arrasando no Samaín. Mirade por aí. Sara. Ai. Mira, que tal? Home, non te asustes tanto que non vimos aquí a facer nada. Falta unha semaniña para Samaín, para Halloween. Estamos en Don Disfraz, en Pontareas, referencia a nivel europeo de disfraces, e non paramos. Non paramos. Onte chegamos aos 2.400 pedidos e esperamos chegar aos 4.000. Detrás de nós vemos que están empaquetando varios disfraces e a onde se dirixen eses disfraces? Van para toda Europa. Dende Pontareas para toda Europa. Para toda Europa. Non nos falta punto donde entregar disfraces. Este ano, as que máis están de moda son as K-pop, que é unha película de Netflix. Saíron 800 unidades e vendéronse en 5 días. En 5 días as 800 unidades. Eu que non sei ningún que é. Algún outro disfraz que tamén este triunfando moito? Dun videoxogo que se chama Silksong. Eso tamén acabamos con 200 unidades, pero imos repoñer nos próximos días. Estamos buscando un dos grandes hits, dos top ventas. Cale, este, non? O de Silksong. E vos como soubestes que iban triunfar tanto? Ou como soubestes que había que traer estes disfraces? Hai que estar a todo. Todo análisis. Para ver, bruxa, onde deixaches a escoba? A escoba aí colgada temos. Ahora mesmo estás mirando máis internet, non? Sí. Está moito que estades caracterizados en que estades aquí traballando detrás da... Sempre disfrazados, sí. Cada un dunha cousa, vamos cambiando según o día, pero sempre disfrazados. Sería un bon disfraz, pero o Samaín do ano que ven plantexo o meu de factura. Podríamos decir que incluso cada idade ten como os seus protagonistas, non? Entre 0 e 3, a cabaza. Entre 3 os 10, o morcego. Despois tamén hai a quen lle gusta o vampiro. E ti de onde és? Mitad México, mitad España. Ostras, e como acabaches aquí en Don Disfraz? Pues por buscando en internet y tienen gran variedad y nos gustó y quisimos venir a ver. Non che dá medo que te este atendendo unha bruxa? No, al contrario, mejor, mola. E claro, dixéseme que tamén tedes outra opción que vos chama moita atención o moito que triunfa, non? O disfraz sorpresa. O disfraz sorpresa. A ver, eu quero que me amoses ese disfraz sorpresa, a ver en que consiste. Ti ves a tenda, Sí. eles home, muller, escolles a túa talla. Vale. E ti non sabes o que hai dentro. Pero hai un disfraz de 3 euros. Mirar a miña talla. Sorte. A ver, e isto é... Bueno... Policía zombie. Pois terei que poñelo logo. Perfecto para Halloween. Compañeiros, estamos diante da Casa do Terror de Cotelas, en Piñor. Estamos recibindo un cadaleito cun home o que lle cortaron a cabeza, ou este tipo a piques. A ver se nos atende alguén. Non sei se me dará medo de entrar, Que pasado que tendes aquí diante, non? Levades moito tempo facendo isto. Sí, 5 niños. Canto tempo vos leva a decorar isto? Pois desde a última semana de setembro, que suelo empezar, pois hasta hai uns días. Liliana, hai moitas cousas que facedes a man, non? Unha sábana bella, unha pouco de pintura, unha bola,
os nenos fan a súa imaginación dun fantasma, evidentemente. Que che din os veciños? Bueno, ao principio era raro, a ver, é raro. Pero hoxe encantados, colaboranme con moitísimas cousas, entonces, pois, creo que contentos. Isto tamén o facedes a man, non? Tamén o facemos a man. Pois o típico, unha pouco goma eva, un pouco de silicona quente e un churro de percina. Cuidado cos ollos, Estou vendo aí 3 bruxas, 3 bruxas, que che parece? Pois dá un pouco de medo, Ademais son bruxas pirata, Tal cual. Como fixeches isto? Como fixestes? Bolsas de basura. E despois dentro reciclamos o plástico nunha bolsa grande que é o que fai o corpo. Están facendo uns conxuros. Uns conxuras. Mira a pota de facerlle os porcos, viches? Pero esta pota é auténtica. Auténtica, de un mon veciño, fíxate. De lareira total. Aquí está a tumba, quen está soterrada aquí? Ai, non me caigas mal, porra. Ai, é a hora do tesouro. Claro, que levamos toda a semana falando de que o tesouro vai pola vía do... E había que vir, mirar. Ai, estou salivando. Mira que bonito, galleta tradicional, tarta de queixo, hai de todo. Ui, de todo menos isto que só queda un. Isto debe de petalo. Vou preguntar que é, porque a verdade ten pinta de ser... Non sei, que hai que? Hola, boas. Hola, moi boas. Mira, pódese pasar, teño dúbidas. Sí, claro que sí, por suposto. Moitas dúbidas. Primeira dúbida que teño. Como fas para traballar aquí e non morrer deshidratado de tanto salivar? Porque aquí cheira... Engordei moito cando entrei aquí, é certo, non o nego. Aquí onde sucede a maxia. Sí, claro. E aquí... Anda, mira, eso foi o que vin antes. Sí. Esto no despacho só quedaba un, debe de ser un éxito. Exactamente, sí, ahora mismo pois é algo que se ve en unha venta bastante alta, sí. Ahora mismo pois non quedan moitos máis que os que tedes diante. O que máis chama a atención case é o xeito no que veñen envoltos. Sí, eso faise un a un, en papel alimentario. Isto cheira artesanal total. Mira que bonito. A cousa. Agora, na hora do tesouro, imos a disgregar isto de que se compón. Pois principalmente manteca de vaca cocida, de ovos, fariña e azúcar. E a manteca onde está? A manteca pois xa está procesándose o primeiro paso, que é batida. A persona que o fai é a encargada que supostamente quere que eu herede o segredo dos mantecados, pero aínda non o coñezo porque aínda non o soltou. E ela está ali atrás. Batendo manteca e guardando un segredo, creo, Toñita. Sí, a verdad que sí. Bueno, o segredo non é. Na xente das Pontes, que das Pontes, todo o mundo sabe facer b***ados. Hop! Pum! Mira que de... Ben va. Sí. Aí o vai. Hai que lanzalo e punto. É o seguinte. Cal é a historia deste tesouro? Quen empezou a facelo? A ver, é algo que realmente non hai nada escrito onde poda proceder o propio produto. Hai lendas das que procede dun concello limítrofe de aquí que había unha criada que iba ali que lle roubou a receita, pero bueno, non hai nada conforme. É algo que procede das familias, todas as familias facían na súa casa. E o que se solía facer antes era o forno, casi se empezou a miña familia de feito na panadería. Non era algo profesional, sino que era algo que ti tiñas o forno e a xente iba a cocer ali os tesouros que estamos falando hoxe. Este é coñecido porque se come no Nadal, non? Tamén, pode ser. Pero cómese todo o ano. Todo o ano. Pois nada, un tesouro que é un legado que se transmite de xeración en xeración. Sí, a verdad que sí, sí. Estás orgullosa de que isto poida ser o tesouro das Pontes? Pois sí, a verdad que sí. Isto é un cachiño de felicidade. Aquí quedamos no ceo e vos mandade unha mensaxe que vai tocando, non?
8:11, xa estamos de volta na mellor sección da televisión mundial, que non é outra cos trucos de cociña deste home que están a ver nas súas pantallas, o meu querido José Luis. Estamos. E aquí está José Luis cos seus amigos os lagostinos. E por qué? José Luis, explícanos que faz con este prato de lagostinos nin que fora noite boa. Contanos. No, son uns lagostinos cocidos. El serme como pelalos sin botar llamado. Ese vai ser o truco. Vasnos ensinar a pelar os lagostinos sen empregar as mans directamente. As mans telas que empregar porque tens que coller unha culler e un garfo neste caso, non? Pero oiche, pero despois quen chupa, como faz para chupar a cabeza dos lagostinos? Aí sí que tens que empregar a man directamente. Puedo, é porque empezamos xa desde o primeiro. Pero hai xente que non lle gusta porque... mira, vouche contar unha anécdota. Meu irmán de pequeno era alérxico á casca do marisco e había que pelarllo, porque senón poñérselle os ollos hinchaos. Ou iso, dicía el, para que lle peláramos o marisco. Nunca o saberemos a... Ai, pero non o sabes a ciencia. Non, nunca o saberemos verdadeiramente, pero funcionoulle. Moi ben, vamos entón, mira. Agora que? Agora, mira, é que hai que ir pelando pouco a pouco, así. Además leva un tempo, Pero non lle quitas primeiro as patas ni nada. Non, pa que? Eu teño unha fórmula mellor, Non me quero meter, pero eu teño unha fórmula mellor. Mira, déixasme. Sí, hombre, por favor, mira. todo teu. Isto comeza quitándolle a cabeza, por aí imos ben. Aí comprocho, aí quitámoslle a cabeza, a ver se dou quitado a cabeza, quitámoslle a cabeza. Despois, hai que quitarlle as patas. Quitámoslle as patuquis, quitámoslle as patas así para que non nos molesten e despois que facemos? Mira, A ver. Vas a alucinar, José Luis. Ai, que listo eres, Está mal que o diga, pero... Non, sí. Despois, pinchamos así polo medio e agora que facemos? Metemos... Home, claro. Así, falo moito mellor que a min. E imos sacando a casca, mira. Eu non sei para que estou. Iso leva un traballín. Para cociñar ou para comer. Falo ti moito mellor que a min. Leva máis traballín que comelo só. É un truco para grandes comedores. Mira, eu... E despois valle quitando así, é que... Pinchei malo, pero si pinchas ben así... No, dalle con xeito, Mira, son al lado do millón. Mira. Mira como sai, mira como sai. Sí, home, perfecto. E xa tes a coliña limpa de todo, a ver se a dou posto do dereito. É que me puxaches aquí todo isto cheo de cabezas. E despois cortas. É que tes o lagostino, compañeiro, totalmente pelado. É para demostralo. Prosac. E ahora a cabeza? A cabeza que chupe outro. Vale. ¿Qué te parece, José Luis, imos con esa sección que vai dentro da sección, que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo? Dime. Que é Probando Trebellos con José Luis. Mete música, compañeiro. A ver, primeiro que cemento. A ver, primeiro que cemento. Vamos con que cemento. Un poquinho lateral, porque despois vai llegar lesións. É unha vez que temos isto, aí xa lle metemos. Pero venme ben aí pa. Pero mételle ahora. Os cadrís. Mételle peito ahora. Aí está. Aí. Ahora mételle peito. Aí. Mételle peito. Espera que estou con tipiño de... David, estou te vendo, mallao, compañeiro. Veña que lle damos compañeiro, como lle metes peito? Son moi fan de David. Veña. Imos aló, porque hoxe temos aquí un invento revolucionario, un invento que vai cambiar o panorama gastronómico mundial. Estamos a falar do Hamburguesator. E dirán vostedes, iso parece un cacho de silicona. É un cacho de silicona. Pero que vai cambiar a gastronomía, por qué? Porque o Hamburguesator promete, por tan só €1, ser o agarrador de hamburguesas definitivo. Cantas veces temos ido a un bar a comer unha hamburguesa e poñernos, pero de arriba a baixo, como si viñéramos da tomatina dali de Buñuel, Home, sí, sempre está así de caixa. Que te poste, pero como a un porco, de arriba a baixo, que te empapuzas todo. Acabouse co Hamburguesator. Ti colles a túa hamburguesa. Podía ser un pouco máis pequena, pero José Luis é farturento e xa vedes que ten 3 pisos. E imos demostrar que o Hamburguesator vale para todas as hamburguesas, ata pas máis farturentas. Dale, mete aí, axúdame. Que meto a hamburguesa así? A ver. E se non a fixeras tan grande, porque fixéchela moi grande xa para fastidiar o meu trebello. A ver. Vaya merenda te vas meter hoxe, madriña, Adrián, Espera. Con trebellos en trebello. É sobre Valdera. Entrou. Mira, aí va. Entrou. Caeu o meu cacho de tomate. Ti agarras por aquí, bótalle salsa. Hai que demostrar que o Hamburguesator... Claro. Que non se derrama nada. Hasta que as máis farturentas. Xa, José Luis, xa. José Luis. Oiche.
Espera. Ahorita, dame eso, sí, mira. Sí, pon. No, que el chupaveiro, no. Si mancha chaquitilla blanca tú. Non é que non me fío da hamburguesator, é que non me fío da hamburguesa de José Luis. Vamos a demostrar. Dale ahí. Mira. Todo está guapo. Sí. Mantendo toda a hamburguesa dentro da hamburguesa. Adrián, parece o Joker. As mans non as manchas, a boca xa é outro conto. Parece o Joker. Pa boca hai que ter outro A boca está trebello. limpar, pero as mans, mira, limpas, totalmente limpas. No. Hamburguesator, eu recomendo 100%, José Luis, recomendas? Sí, hombre. Levas 2, 3 trebellos. Bastante vos. Bastante vos. E económicos. E a semana que ven, máis e mellor. Queres dicirles algo? Ser felices, pero queda lleven o bigote, a que sí? E comer hamburguesas grandes. Un bigote moi de Samaín. Adrián, que te lleven todo. Bueno, que máis.